dándovos as grazas por vir, grazas tamén a Cartabón, que sempre nos acolle cando vimos aquí falar de libros, a Maribel e a Gonzalo, e grazas a Xosé Lois Vilar, que hoxe acompaña a Fran na presentación deste libro, non? A Fran xa o coñecedes todos e todas, ten unha traxectoria moi longa como novelista, como autor de poesía, como autor de... Pois en silencio, xuro. En silencio, como fa agora para silenciar o resto. Non se escoitou moito. Como autor de literatura infantil, e hoxe van presentar a súa nova novela que se chama Cáncara. É unha novela moi literaria, lendaria, que ten un montón de simbolismos e de elementos fantásticos que recordan o realismo máxico, non? Cáncara é o nome dunha vila con casas cubertas de escamas, onde os veciños teñen os ollos de cor verde e que cambian de tonalidade en función do estado do mar, non? Nesta atmosfera poética moi recoñecible, propia de vilas mariñeiras tamén e do mundo do agro que moitos recoñeceremos aquí, pois o propio nome da novela, Cáncara, pois garda relación con ese arraigo mariñeiro que ten a novela, non? Pois nesa atmosfera acontece un feito extraño e inverosímil, pero que foi real de feito, non? Que é a detención dunha vaca por pastar en terreo municipal. Isto foi un feito que aconteceu nos anos 80 en Baiona, que se cadra moitos de vos recordaredes, saiu nos xornais, segue saindo a día de hoxe, aínda ca publicación da novela se recordou este episodio, non? E a partir do relato deste acontecemento, que podería recordarse quizáis como un chascarrillo, así entre comiñas, non? Fran tece unha novela que é profundamente política e que constitúe unha reflexión moi clara sobre o exercicio do poder, non? Hai unha presenza moi clara do caciquismo nesta historia, personificado na figura dese alcalde, que poderíamos comparar con líderes políticos de primeira liña de hoxe en día, que tamén toman decisións de forma despótica, de forma delirante e de forma tamén inverosímil, non? Porque hai cousas que están pasando que hai uns anos non creeríamos que poderían suceder, non? Entón, por todo isto é unha obra tamén moi lúcida e moi oportuna nos tempos que corren, non? Nos que falamos de novo de totalitarismos e dese despotismo que está tan de moda, non? A crítica é o cerne desta historia, non? Que se tece ademais de maneira coral, con voces múltiples de diferentes personaxes, non? Unha xornalista que está frustrada porque xa coñece como funcionan as dinámicas do poder e sabe que son moi difíciles de cambiar, o dono da vaca, a propia vaca que asiste resignada á súa detención, o pobo, que non é máis que unha representación da opinión pública, que ademais se presenta como unha opinión pública facilmente manipulable, un espírito errante preocupado pola veracidade dos feitos que dialoga co último destas voces que é o escritor. Este escritor pois establece unha especie de debate con ese espírito errante durante toda a novela, onde falan sobre a realidade, sobre a ficción, sobre literatura tamén, non? E ese escritor pois podería ser a voz máis próxima ao propio autor da novela, non? O propio Fran, que achega tamén a súa propia experiencia como veciño de Cáncara, Baiona, non? Hai aquí tamén elementos quizáis de autoficción ou da memoria do propio autor polo seu vínculo ca vila de Baiona, non? Quedan tamén reflectidos outros temas que viviu a historia e que atravesou a historia de Baiona, como son esas tensións entre o mundo rural e o progreso, ou o progreso, entre comiñas, ás veces malentendido, non? A especulación inmobiliaria, a transformación das vilas mariñeiras en lugares turísticos, ás veces de forma unha transformación non moi sostible, non? Nin moi respectuosa tampouco ca xente que vive ali, a memoria histórica, non?
E todos estes temas se tratan sempre ca retranca presente, non é unha novela impregnada de humor, de ironía, e un humor acedo, pois, precisamente por esa crítica da que falaba ao principio. Entón, eu se tivese que resumir a novela nunha frase, diría que esta é unha novela engaiolante por ese realismo máxico que está en todas as páxinas, cunha profunda carga crítica e reflexiva que ademais é moi oportuna nos tempos que corren. Con esta pequena introdución doulle xa paso a Xosé Lois Vilar para que faga el un pouco a súa lectura. Moi ben, gracias. Bueno, agradecerlle a Fran que me convidara a estar hoxe aquí. E o que pasa é que en vez de traer tablas e cosas modernas, tuxe unha lista de precios de fruta e por detrás tuxe un resume. Cada un ten as ferramentas que ten e teño que ler aquí. Despois faremos ao final un pequeno regalo, ora mirarédelo. Fran acertou porque coñece, porque vive no Valmiñor, porque se escribe ali de pleno coa sociedade baionesa. Está reflectido todo aí que en algún momento da obra di que mariñeira xa non é unha desgracia así, ese esquelete, esa pinta que está no medio do mar, no medio de embarcacións deportivas, en Baiona, o que hai aquí a jamela, os mariñeiros chamaban unha vasía, bueno, por outras cosas que non imos explicar agora, e faino a través do que decía Sara desa luita que empeza na páxina, parece que 35 ou 36, entre o escritor e o espírito errante que hai 500 anos que anda polo esteado de Baiona. Non vamos a descubrir nada da novela, ainda que contemos cosas así, non? Bueno, esa palabra horrible que hai agora na radio todos os días, como é? Spoiler. É que é horrible, é que non a quero decir, pero é que é horrible. E hai esa luita dialéctica que ela aproveita, claro, para todo, o que os técnicos chamades esa metaliteratura. O primeiro eu penso que é aburrida esta páxina 35, e que é aburrida a propósito, ela autocritícase despois, e que chamarlle un alcalde dun poder sabendo que se chamaba Chicho do Ribeira. Eu tiña un veciño moi simpático ali, desde que teña unha prosa popular, e cando eran fogueiras de San Xoán coincidiu un ano coas primeiras eleccións no ano 78-79, e decía el polo do Ribeira que vote quen queira, que despois gañou por maioría absoluta. Este exercicio que fai aproveita para criticar sin ningún problema a festa da Ribada, que ninguén critica, e se a criticas ben chegase a Guardia Civil a votar da festa. Bueno, o espírito errante, un personaxe que xa ledes na novela, non vamos a facer esa palabra rara, pero xa miraredes como é. E sale non sei como se pronuncia, Airbnb, o sea, os pisos turísticos, que é un problema gravísimo que hai hoxe en Baiona, que eres fillo de Baiona non pode vivir na zona bella porque todo se vende a precios exorbitados para pisos turísticos, e contra iso non podemos facer nada, pero a xente está marchando e non pode pagar os precios que hai. Iso é algo que sae tamén na novela. A min hasta a páxina esa é que me estabas poñendo malo casi, pero claro, despois sabíalo todo, porque tamén foche xornalista, sabías todo o que pasou e documentaxeste ben, incluso os que seamos de Baiona, isto haberá que presentalo en Baiona, refrescarás a memoria co que pasou, ainda que no final, no éxito final, dis que pudo pasar, non pudo pasar, claro que pasou. Fai unha reflexión, pero esta reflexión que faz é que pasou tamén en Irán, como unha persoa inhabilitada políticamente por corrupto se lle volve a votar e volve a ser a lista máis votada. Pois pasa en Baiona, pasa en máis sitios, pero pasa en Baiona, e aproveito, sendo fillo de Baiona, para decir que fora de votar cada 4 anos, isto pasa en moitas vilas, pero noutras non, a sociedade civil, que é a que ten que darlle forma á sociedade, en Baiona prácticamente non existe para ter adoración nocturna, para ter un coro de voces baionesas que van cantar a igrexa, cando unha prima miña que dirixe outro coro de voces femininas, casi, todas,
e fútbol, erizana, pero non existe a conciencia crítica. Agora formouse aí unha especie de, bueno, como se chama isto, unha comisión de veciños, non, unha asociación de veciños, pero non somos críticos co poder e non hai contrapoder desde abaixo, cando se ten demostrado no Val de Miñor moitas veces que cando isto existe, os que gobernan están incómodos, os que gobernan non soportan que un movimento en Baredo liderado por 6 ou 7 mulleres botaran abaixo un campo de fol diseñado por Sito Almuíña, non soportan que Sogroba, en Monteferro e botaran abaixo xa 7 parques eólicos, ou coa sociedade civil organizada podemos conseguir prácticamente o que queiramos, e non digamos, como casi todos coñecedes aquí, das maiores sorpresas e movimentos culturais que houve en Galicia, que foi xa hai 20 anos, se sigue sendo Espazo Lectura, e pasa na Guarda co Piueiro, con unha explosión de... Iso en Baiona non existe para nada. O sea, por quedar, estamos nos quedando, queda unha malamente unha librería, o casino recreativo, iso van xogar as cartas e pouco máis. Iso na novela sí que queda reflectido, e a insistencia nas redes sociais, en todo iso. Entón, hai que agradecerlle a Fran, que xa é o escritor do Val de Miñor de Baiona. Eu acordábame, pensando que decir aquí, a Ribeira Sacra e Ferreira de Pantón, Escairón, teñen o seu Xavier Quiroga, co Cabo do Mundo, sobre todo insistindo que ti citas sin ningún problema, bueno, non citas ti, é o Espírito Errante, que despois parece que non sei se replicas ou non, a Volta dos Nove, que se agradece, pero Anxo Angueira é o escritor da Terra de Iria, ten aquel, bueno, Premios Xerais tamén no 99, que é un libro complexo, pensa nao, pero despois volve con Terra de Iria coa nosa terra, volve con outra novela, non me acordo como se titula, que anda por toda a Ría da Arousa. Hai que agradecer ter os escritores como Vigo, bueno, noutro nivel, noutra calidade, para o meu entender, Vigo e a Ría de Vigo ten a Domingos Villar con esas 3 novelas, hai escritores por Galicia adiante, con Xinzo de Limia, uns e outros, que é bo telos. Participaches naqueles 9 poemas na Volta dos Nove, dedicadolle, naquel relato largo, aquel de Voces da Groba, Voces de Berlín, bueno, tens que seguir. Non podes ir ahora a escribir un libro de Ribadeo, nin de Tui, nin se ocurra, tens que seguir con nós. É unha homenaxe a Baiona porque captaches perfectamente, porque viviches ali o seu vocabulario, bueno, inventas aí refráns que che cadran ben, pero o propio nome Cáncara, cando vas polo mundo, usáchelo de maneira retorcida durante a novela, porque a muller do Cabeco chamábase señora Teresa Varal, que era moi boiña, bueno, tiña sinais, cando iba a morrer alguén, ela avisaballe un par de días antes, pero bueno, fora desa maldad, que está ben que critiques o dos exorcismos, non, porque hai con isto un problema grave. Hai uns anos, hai 3 ou 4 ou 5 anos, un rapaz de Baiona, Anxo Rodríguez Lemos, foi a igrexa de Santa Liberata a falar de Santa Liberata, porque era parte da súa tese de doutoramento, e ti falas da parte lendaria, que é exactamente igual en San Benito da Porta Aberta, por todo o mundo igual, en Sigüenza e tal, pero iso está aquí en Baiona, posicionada en Baiona hai 1900 anos, falas do tema lendario, falas da construcción da igrexa, pero tens que ser crítico e decir, señores, todo isto é mentira, un invento da igrexa para recaudar diñeiro no século XVII. Ti iso non tens ningún problema en decirlo, ou actuamos así, non tens ningún problema en decir como un cura lle tira o demo a xente no ano 2026. Non, hai exorcistas oficiais, conocen abaixo, un morreu outro día, o de San Campio de Loxe, parece que morreu outro día. Ese era exorcista e tocador oficial está denunciado varias veces por iso, xente que conocemos do Val de Miñor que foi ali. Entón, que non teña rubor ningún, é moitísimo de agradecer esa claridade na novela de adiante atrás. Eu
eu si teño que regalarvos palabras, o sea, labañera, ninguén no mundo sabe que unha labañera é unha nécora, que é a portada do teito de pedra de outra parroquia que ten escritorio, que se agradece tamén. Nin que un boleardo é unha rosca da que se dá aos afillados. Se pode puxeche boleardo, burriño. Bolearda, puxa. Boleardo xa digo. Que eu podo regalarvos máis palabras, teño que apuntalas aquí na lista da fruita. Un caleón de pequeno chamámoslle a un cacho de escaiola para pintar ou as nenas un truco no chan ou para dibuixar. E un carrancholo era unha centola, porque está como escarranchado con aquelas partes que ten. Ti chamaslle o remate, a saída do libro, chamaslle éxitus. Iso dá en galego enxido, bueno, e outras palabras, non? Iso que dá éxito en inglés. O enxido en Baiona, que escoitaba, e nas escoitas nas vellas, era a parte de atrás da casa onde botaban as verduriñas, onde tiñan un pexegueiro, onde tiñan iso. Xiringlar en Baiona é remar cun remo solo, nada máis. Cando van no bote da jamela ou do barco para tal, e non teñen dous remos, teñen un que o poñen pola popa e van, é difícil, van tal, que solo en Baiona se chama xiringlar. E hai outra palabra que é preciosa pola sonoridade que ten. Antes, para descargar as caixas de sardiña, leválas á fábrica, metían 2 caixóns que pesaban 100 kilos de sardiña, e a medida que tiñan, e levaban, ou un caixón, se era grande, levaban unha corda, metíanlle un pau de diante atrás unha corda a outra. Iso é o ximbaleu, que en outra parte de Galicia chamase de outras maneiras distintas. E así, bueno, non sei se as filloas de leite que se chaman por aquí, maior é un marrucho. Faltoume metelas. Sí. Creo que non me metín. No, eu lino 2 veces, non, bueno, todo tampouco, non é perfecto. E despois, gústame, eu cando fixen o CAP, mandaron facer un traballo, e no tribunal estaba Eladio, que vive en Gondomar. Era libre o tema, entón eu escollín un tema así que me gustaba, escollín arte rupestre en Galicia, e dio fulano, eu dio Eladio, e que arrimaches asco a teu o que sabías xa, que dixaches un tema libre. E agora vou rematar un pouco con talasonimia, que a cita sin citala, aí dicindo, bueno, pouco máis ou menos dis o que é a realidade da talasonimia, os nomes das pedras do mar, do fondo do mar, que o mariñeiro, a relación que ten coa talasonimia, inda que non sei, algún deles acaba morrendo por aí, para poder dominalo ten que coñecer onde están as pedras, como se chama, e bautiza, se faz bo uso do boi, do monte do boi, que é encantador e familiar a DOCA, que está de moda, é un informe da DOCA, ahora 125 páxinas, acaban de publicarlo estes días desde o Consello polo que están pintando ali. Eses mariñeiros que xa non existen, que era Suso Negro con 92 anos, eu teño a sorte de coñecer a un que ten 97, o que pasa que marchou de Baiona moi novo, e en Baiona ninguén sabe que está vivo, se non se dedican o día da festa do Carme, se lle dedican aquilo, entón eu non lle digo a ninguén. Ese home regaloume o día do enterro, cando se afundiu ese barco aí nas Malvinas hai 2 anos, non? Que morreron 2, sempre se di que morreron de Baiona, morreron 2, eses homes que tiñan que dominar o mar, facíano desta maneira. Este é un caderno de marcas, escrito íntegramente en galego. Este é a biblioteca do mar de Galicia, que está completamente esquecida. Pensade que nos recollemos en 50 km de costa máis de 2000 talasónimos, e o resto de Galicia hai poucas recollidas feitas. Isto está feito por Fernando Acevedo, El Burgo, junio de 1900, é o único que está en castelán. O resto, mares do Racú, o mar de terra, o pé de cabra, o medio da baleasa, coa marca gorda tal. Isto era para emplazarse do medio do mar e saber onde estaba o peixe. Isto escribiu, pero vou a falar con el, que quedei con el un día destes, porque me enterei outro día, isto deu no 2013, cando tiña 83 anos, pero entereime pola sobrinha outro día, que ten 97, entón agora corre un pouco de presa por tal. Pero que pasa? Ti falas da bolearda, e falas do cabeco, que son os alcuños da xente que hai. En Baiona hai familias con 10 ou 12 fillos, cando os parían co alcuño posto. Hai o caso dun que se chamaba o Indio, que no coro de voz de baionesa estaban repartindo partituras, bueno, partituras sin solfeo, e repartiron todas menos unha, porque estaban chamando Antonio Misa Freire, e non había ningún Antonio Misa Freire. Tito, toda a vida chamando o Indio, ahora chamame Antonio, pero iso é así de real. Pois este non pon nada máis e nada menos que Fernando Acevedo,
Maginot. E usted por que lle puxeron Maginot? Maginot foi ministro de defensa ou da guerra, entre guerras en Francia para defenderse dos alemáns. Fiñeron a liña Maginot famosa, porque lle colocaba na Rúa do Conde en Baiona as hachas de leña moi dereitiñas a unha vella. Entón, aí están dereitiñas, tiña que ser moi culta a vella, están dereitiñas como a liña Maginot, e Maginot lle quedou fulano. No, dos alcuños, hai outro mariñeiro, dos poucos fillos vivos que quedan da volta dos 9, que lle chaman o Pomberne. Eu teño un tío de 90, pero lle chaman o Pomberne. Cada vez que subía con o noso barco para ir a marés a un lado a outro, máis de 21 días, decía el: vamos po inverno, vamos po inverno, e quedou o Pomberne o fulano. E así, centos. Despois de falar Fran, en vez da lista da compra terá aí a tablet, botarelle unha ollada, porque isto é un espectáculo da nosa literatura que está prácticamente perdida. E non vos aburro máis. Bueno, tamén metín a Danza das Espadas e o Pasodoble de Bayona. Non sei se te deches conta que eu misturei e casi convertín nun único, porque quería citaros os dous, non? Eu leín hasta que empecé en Padrón na feira. 12 anos. Bueno, boa tarde, moitísimas grazas por virdes, por a vosa presencia hoxe aquí. En primeiro lugar, moitísimas grazas a Sara Vila, que hoxe está, como outras moitas veces, representando a Xerais, pero que como escritora tamén é un verdadeiro incendio. Moitísimas grazas a Xosé Lois, que sai na página 119 deste libro. Realmente sai, vou non ler, non? Porque sai así de forma bastante anónima, pero eu creo que bastante recoñecible tamén, non? Nun momento en que se di... non era do 119. Sí. 119. A feira de Chafarís. Ah, sí, aquí. A feira de Chafarís non será, que gando non queda ningún. Só hai roupa, calzado e un vendedor de froita que berra como un afiador. Ese é Xosé Lois. Se o vistes algunha vez na feira, é o vendedor de froita que berra como un afiador. E moitísimas grazas a Cartabón, que realmente como a miña casa, realmente cando eu vivía en Vigo, neste barrio, xa hai máis de 20 anos, esta era a miña casa e sigo sentindo así como a miña casa. Teño que decir que a Librería Cartabón e Maribel, que lamentablemente hoxe non pode estar aquí, aparecen tamén na páxina 186, pero esa parte non a vou ler porque fai un pouco esa palabra que non me gusta a Xosé Lois. Entón, por eso non a vou ler. A verdade é que eu hai moito tempo que quería escribir esta novela, non? Todo isto sucedeu cando eu tiña 20 anos, a detención da vaca Pinta. Eu vía pasar o Cabeco por diante da casa do meu avó. De feito, realmente creo que a única foto del con vacas que hai na rede, que se conserva en internet, supoño que haberá nas hemerotecas, pero a única que se conserva en internet é prácticamente diante da casa do meu avó. Entón eu estaba feito a ver pasar o Cabeco coas vacas, non? E claro, o feito da detención, xa non estaba en Bayona, pero o feito da detención para min foi algo moi significativo, non? Algo que o sentía como propio, non? Entón, pasou moito tempo, pero en todo ese tempo eu, de algún xeito, con aquela idade non tiña nada publicado, evidentemente, non? Aínda que xa escribía. Pero sí que ia remoendo na idea de escribir a novela. É certo que tardei bastante en realizada, non? Tardei bastante. Igual hai 10, 8 anos xa empecé a plantexala máis en serio, non? E escribina no ano 2024, non? Que é cando está unha parte da novela está ambientada nese ano, outra parte está ambientada no ano 1986, que é cando se produciu a detención, non? Claro, eu quería contar a historia da vaca, pero quería contar a historia da vaca superando simplemente a anécdota da detención da vaca, porque realmente contar simplemente a detención da vaca queda reducido a unha anécdota esperpéntica, unha anécdota insólita, que precisamente polo carácter que ten da anécdota deu a volta ao mundo, non? Decir, desde o punto de vista informativo, non? Saiu
na prensa española e en toda a prensa, ou moita prensa internacional, precisamente por ese carácter que tiña. Eu hai pouco lín algo semellante, bueno, hai pouco, hai uns anos, non? Un alcalde en Colombia que decidiu nun pleno suprimir a lei da gravidade, non? Eu creo que a detención da vaca era fácil de conseguir, o da lei da gravidade xa non sei como fixo, non? Pero bueno, quizáis é máis difícil escribir unha novela sobre eso, pero son esas anécdotas que son tan chamativas e tan fora de lugar que evidentemente pues, teñen interés informativo polo sorprendente. Pero claro, fora dese interés informativo anecdótico, eu quería ir máis alá, porque senón, digamos, a novela se queda nun esqueleto, non? E non quería reducir a novela o esqueleto, non? E tamén sucede outra cousa, e é un feito tan insólito de ter unha vaca, é un feito tan insólito que levado a ficción para quen non coñece o feito pode resultar mesmo inverosímil, non? É dicir, como podes contar que están detendo unha vaca? Poden dicirche perfectamente, isto é inverosímil. Eu que sei, se traducís ao francés ou inglés seguro que dirían, bueno, isto non pode suceder, non? Pero sí sucedeu. Entón, para min era necesario introducir unha parte moi ficcionada para contrarrestar ese peso, digamos, da inverosimilitude, non? Creando unha atmosfera que fixese posible, ou que fixese moito máis posible, que a novela correse sin, digamos, ningún tipo de dúbida, non? Na realidade sigue sendo un feito increíble, non? Pero apoiada na ficción, apoiada nesa ficción que eu quería, esa ficción actúa como un contrapeso á realidade, non? E me permite a min digamos, abordar moito mellor a novela. E de feito hai unha cuestión importante, e é que eu non quixen falar con ninguén que vivise os feitos, non quixen falar tampouco con ninguén da familia. Podría ter acceso a algunha das fillas do Cabeco, pero non quería falar con ninguén precisamente para que esa realidade non me limitase na miña capacidade ficcional, non? E iso me parecía moi importante, non? E ao mesmo tempo eu quería facerme unha pregunta, que era unha pregunta importante, non? Isto sucedeu en 1983. Era un mundo realmente moi distinto de hoxe. Está aí ao lado, vivímolo os que temos esa idade, non? Pero ou unha certa idade, pero se botamos a vista atrás, era o de 1983 un mundo radicalmente distinto de hoxe, non? É dicir, a tecnoloxía fixo que o mundo cambiase radicalmente e que as transformacións sociais, que tamén por outra parte son lóxicas no paso do tempo, pero que neste caso foron acelerados polos cambios tecnolóxicos, desen lugar a un mundo distinto que o que habitamos hoxe. E a miña pregunta entón era, que sucedería se isto sucedese en 2024, non? É dicir, como sería abordado desde os medios, desde a sociedade, desde as redes, que é algo moi relevante na novela tamén, como sería abordado un tema como este cun plantexamento como de hoxe, non? É dicir, nun mundo no que estamos, no que ademais a confusión entre a verdade e a mentira, entre a realidade e a ficción, é cada vez máis difícil de discernir, non? Perdón, a confusión é cada vez máis clara, os límites son cada vez máis difíciles de discernir, non? Así que eu quería falar de todo isto para falar, efectivamente, como ben dixo Sara, do abuso do poder, que digamos que é o tema central da novela, non? Pero tamén quería falar deses límites que hoxe en certa medida nos acechan, non? Porque realmente están aí, non? É dicir, todos os días, non? Das cousas que dixo Trump nos últimos meses, por poñer un exemplo claro, é dicir, que é verdade e que é mentira. É dicir, xa hai cousas que son claramente mentira, pero hai outras que non son tan claramente mentira, non? É dicir, onde están os límites? E como xa non hai un límite ético na utilización da verdade fronte a mentira, ou da mentira fronte a verdade, non? E iso que, digamos, a nova forma de facer política hoxe, de encarar o poder, e sobre todo co ascenso da extrema dereita, pues, está, digamos, derrumbando, digamos, o noso mundo, o que entendíamos por un mundo onde as certezas eran bastante máis que hoxe certezas, non? Hoxe deixaron de ser bastante certezas, non? E aí entra a manipulación do discurso, entra a desinformación,
entra todo o que ten que ver co que emana en boa medida do poder político, pero tamén que se transmite a través das redes sociais, non? Por iso hai unha voz no libro que para min era moi importante, que é a voz do pobo, que a min me permite, e é unha voz ademais digamos que utiliza unha linguaxe moi xurídica, e de feito eu con respecto á primeira versión que tiña limiteina un pouco para que non esgotase, non? Porque é unha linguaxe moi xurídica, e quería que fose moi xurídica para que fose sentenciosa, non? E por qué? Porque evidentemente as redes sociais hoxe o que fan é sentenciar, é dicir, é terrible, pero as redes sociais teñen un poder sentenciador terrible, non? E iso que quería transmitir a través da voz do povo, non? Pero ao mesmo tempo reflexionar tamén sobre que é a democracia e onde reside a democracia, non? Se a democracia é simplemente ese feito de que vayamos ás urnas o día das eleccións a poñer a papeleta, ou a democracia é moito máis, como realmente creo que é, non? A democracia mídese pola liberdade de prensa, e iso é moi importante, moi fundamentalmente, non? Pola liberdade dos medios. Non quere decir que ninguén estea censurando os medios, sino que o que os medios nos queren transmitir e en mans de quen están os medios e a que intereses responden os medios, que iso é fundamental. Tamén outros elementos fundamentais, como por exemplo o nivel de corrupción. A corrupción tamén dá, digamos, un estado da saúde democrática dunha sociedade, ou por exemplo a separación do poder judicial do poder político, que nos últimos anos está bastante cuestionada, non? Especialmente aquí en España, non? Por lo tanto, eu quería reflexionar sobre todo iso, e sobre eses límites entre a verdade e a mentira, non? E ademais interesaba moito reflexionar sobre a literatura e sobre o poder da ficción, non? Porque eu creo que a ficción hoxe en día está instalada nas nosas vidas, non? E está instalada ás veces de forma sorprendente, pero que a ficción en moitas ocasións tamén nos axuda a comprender o mundo. Eu teño a seguridade que a maior parte de nós e a maior parte da xente que anda pola rúa non lee libros de historia, non? Pero temos unha noción da historia, non só polo que estudamos, que seguramente é unha parte pequena, senón sobre todo polo que entra a nós a través da ficción, decir, polas películas que vemos, polas series que vemos, polas novelas que lemos, non? Así é como entra en nós a noción de historia, non? Da historia, de como foi a historia, non? E ao mesmo tempo é unha forma de transmitir, digamos, a historia a través da ficción, pero ao mesmo tempo a ficción nos últimos anos foi instalándose nas nosas vidas, digamos, cada vez con maior capacidade de interactuación con nós, non? E cando digo isto, vou poñer un exemplo que pode ser real ou irreal, non? Pero poñemos por caso que a miña filla pequena hai uns cantos anos se lesionase, non? Se lesionou esquiando, non? Que sucede? Que a miña filla pequena non sabe esquiar, bueno, quizáis por eso tamén se lesionou, pero sobre todo creo que a cuestión máis importante é que a miña filla pequena nunca na súa vida foi a unha estación de esquí, e senón que mos minta, pero creo que non, nunca na súa vida foi a unha estación de esquí, creo que nunca puxo uns esquí nos pés, non? Pero, sin embargo, sí, podo decir que se lesionou esquiando, pois sí, xogando a Wii, non? Entón, realmente, esa lesión é real ou é ficción? É dicir, de que forma parte esa lesión? De que dimensión da realidade forma parte esa lesión, non? Evidentemente é a ficción interactuando con nós, pero realmente levándonos ao plano da realidade, non? Porque realmente sí que se lesionou, non? Entón é unha forma distinta de entender como a ficción entra nas nosas vidas, que leva tempo tamén entrando, a través, por exemplo, dos videoxogos, non? Entón a mí interesa moito esa relación entre ficción e realidade, tamén o poder que ten a literatura a través da ficción para iluminar a verdade, non? Porque eu creo que iso é algo fundamental, non? Como a literatura que é ficción ten ás veces unha capacidade moi superior á propia realidade para iluminar
eses focos a través de focos, a través dunha luz determinada, determinados aspectos da realidade, non? E creo que neso a literatura é moi poderosa, e eu pretendín tamén a través desta novela que a literatura fose capaz de iluminar eses puntos perdón, que se me atranca a voz, eses puntos da realidade que me interesaba especialmente iluminar, non? E ao mesmo tempo a verdade hoxe, como decía, é un territorio en disputa, non? Un territorio que non xa non sabemos moi ben a quen pertence, non? E precisamente por eso a literatura ten a día de hoxe quizáis máis valor para poder iluminar o que sí é polo menos unha representación da verdade, non? E como decía, outra das cosas que tiña especial interés en reflexionar, non? Para falar de todo isto intentei crear unha atmosfera que fose en certa medida onírica, que comezase e rematase con formas de lenda, recurrín a certa estrutura lendaria, botando man do hibridismo, non? Que é algo que a mí me interesa moito na literatura, non? Botando man da crónica, botando man da fábula, hai unha vaca que fala, polo tanto hai fábula, non? Ademais eu quería darlle voz á vaca porque a vaca efectivamente en principio é un animal desposuído de voz, pero que aquí nesta novela, na realidade tamén, non foi o obxecto de toda a polémica, polo tanto e obxecto da atención, polo tanto eu quería darlle voz á vaca, e esa voz ademais me permite utilizar tamén a sátira, non? Porque ademais non podía ser de outro xeito, é dicir, non poñer a sátira na voz da vaca sería un pecado desde un punto de vista literario, non? Entón, sí que me interesaba ese hibridismo que puidese misturar a crónica, a sátira e o realismo, pero ao mesmo tempo tamén algo que alguén dixo nunha crítica que eu non adoito utilizar, pero que, porque as etiquetas son etiquetas e xa sabemos que os escritores sempre fuximos de etiquetas, pero como alguén o dixo nunha crónica ou nunha crítica, pois vou non dicir tamén o realismo máxico, non? Digo porque non sei moi ben que é o realismo máxico, non acabo de entender. Quizáis o entendí moi ben cando tiña 19 anos e lín 100 años de soledad, que foi unha novela que me deslumbrou, pero a día de hoxe xa non teño tan claro que é o realismo máxico, non? Entón, en todo caso, sí que a todo eso, evidentemente, xa de forma transversal, engadín crítica social porque era inherente a todo este proceso de espir as estrategias do poder, e ao mesmo tempo utilizar recursos da literatura contemporánea como a fragmentación ou como determinados recursos do discurso, non? E a partir de aquí eu o que quería era precisamente resaltar esa capacidade que a literatura ten para dialogar con nós, non? Deso, en boa medida, encárgase ese personaxe o que fixo alusión Xosé Lois, que é o espírito errante, non? Que curiosamente é o personaxe máis ficcional, pero tamén o máis apegado á realidade, non? E tamén se encarga o escritor e todo o que ten de autoficcional a parte do escritor, non? Cando o escritor discute co espírito errante, non? E logo hai, como xa falei da voz do pobo, pero logo está a xornalista, que creo que tamén é importante porque tamén establece digamos esa ollada do poder mediático, non? Como o poder mediático ten a capacidade de contar ou non contar ou de influir en nós, non? E tamén é, digamos, unha xornalista que en certa medida vive nas súas propias carnes a impotencia dunha xeración que eu creo que a miña, non? Tamén, que nos ilusionamos moito con internet cando apareceu, que abrimos blogs, eu sigo tendo o meu aberto, ainda que lle fago moi pouco caso, non? E creo que un dos máis antigos que hai en galego, en Galicia, pero a día de hoxe vemos todo o proceso, todo o que sucedeu coa rede con profunda desilusión, porque a rede está sometida a grandísimos intereses económicos e políticos, non? Realmente está sometida a intereses económicos que están xestionados por intereses políticos. Entón, realmente, o que parecía para todos nós como unha apertura á liberdade e a poder expresar sin dependencias, converteuse
nunha especie de cadea, nunha especie de cativerio, non? O que nos conduciu todo este proceso teóricamente liberador de internet, das redes sociais e de todo o que conleva, non? E a este momento preocupante que estamos vivindo hoxe e do que tamén, lóxicamente, quería falar. Cando eu escribín Cáncara, aínda non comezara o segundo mandato de Trump. Non sei se hoxe tería non sei, igual agudizado algunha cuestión, pero a verdade é que parece que viaxamos cara a ficción e cara ao esperpento, non? Porque realmente o fascismo é a ficción e o esperpento, non? Eu creo que non quero decir xa moitas máis cousas, que o dixen prácticamente todo. Si decir que Mónica é un personaxe que procede de Cemiterio de Elefantes, que rescatei, e protagoniza unha historia anterior que está baseado nunha xornalista que eu coñecín e que naceu nese libro meu do ano 94, se non me lembro mal, que xa ten moitísimos anos, que está ambientado en Vigo e que fala de Vigo precisamente tamén, pero fala da noite, e que é Cemiterio de Elefantes. Aí naceu ese personaxe, non? E logo, bueno, si para rematar, efectivamente quixen con premeditación e alevosía botar man de todo o vocabulario bayonés e miñorán como unha forma de reivindicación lingüística, patrimonial, pero tamén para darlle personalidade e singularidade á propia novela, non? Porque creo que ese arraigo coa terra nos fai tamén, digamos, máis identitarios e máis capaces de recoñecernos a nos mesmos no presente e no propio futuro. E creo que nada máis. Si queredes leo algún fragmento e damos o acto por rematado. Pois voume levantar, porque a mí sempre me gusta ler de pé. Vou ler un fragmento do comezo e logo cambio de personaxe, que creo que teño por aquí marcado, se non me equivoco, e leo outro fragmento do Espírito Errante. Realmente a novela non comeza aquí, pero realmente é casi unha parte do principio, pero casi comeza aquí. Eu estaba pacendo, confiada e queda, cando sucedeu todo. Non vou dicir que non me guste o pasto que medra en Cáncara o pé do Monteboi, pero francamente teños visto mellores. O dos prados, por exemplo. Claro que a un prado nunca me levaron. Só sei deles polos vídeos de YouTube que poñen na casa. O certo é que non quedan moitos por aquí, porque Cáncara é terra salitrosa, escumenta, salgada e batida polo mar. Polo menos o pé do Monteboi non sabía herbicida, que agora lle botan de todo, o pasto. Eu estaba pacendo, digo, e tiña fame, así que rillaba a erva e tiña os fociños fincados na terra. Pero vinos vir. Aínda que non sabían que viña onda min, vinos vir. Tiña a boca chea de erva, estaba mastigando a un chisquiño antes de enviar a rumiar o estómago. É dicir, que os feitos me pillaron coa boca chea. E cando tes a boca chea, non podes nin falar. Eu quedei así, coa boca chea, muda, sen capacidade de me defender. Vinos vir, xa digo, pero tampouco pensei que a cousa fose conmigo. Nin siquiera me preocupei, aínda que parecese que tiña os ollos tristes. As vacas, ollámolo todo con eses ollos tristes e húmidos da cor da améndoa dourada. Pero iso non quere decir que esteamos tristeiras. Para nós, os días sempre teñen esa cor verde e sabedoira da erva tenra. Os bóvidos somos animais moi positivos. Mentras observaba como se dirixían cara a min, espantaba as moscas co rabo. Non hai asunto peor neste mundo que as moscas. Eses sí que son animais tristes. Ademais, nútrense da descomposición. Acaso non resulta iso moito máis noxento que unha bosta? Hai que mover o rabo, que xa se sabe, o mal gando papo o moscardo. Eu estaba a miña bola, pacendo, mastigando, rumiando, rexurgitando, volvendo a mastigar, poñendo a proba os meus maxilares e dándolle satisfacción ao estómago, que é unha das cousas máis importantes que temos que facer ao longo do día. Que logo ven que nos piden leite, que logo
Ben que nos piden xatos, becerros, tenreiros, cuxos ou como diantre lles chamen. Cando vin que se achegaban demasiado a min, erguín a caluga, endreitei os fociños e deixei de rillar na erva. O mar puxérase burideiro e estaba embebido dun verde lima, chumbizo e pegañento. A miña compañeira amarela, que estaba perto de min, tensou os pezuños, ergueu a coxa e comezou a choutar. Para min que intueu algo. É unha vaca espelida, ela. O lareco tena pola máis espelida de todas nós. Vai parecer negocio da envexa, pero eu teño para min que o seu entendemento é máis de inteligencia artificial que doutra cousa, pero se casi. A outra, garbosa, ficaba lonxe da bondo como para que asunto non fose con ela. A min gústame moito pacer, así que decote non lle presto tanta atención ao que sucede ao meu redor. Recoñezo que me embelesa ese sabor fresco, húmido e terroso e por veces lixeiramente amargo da erva cando está no seu punto. Esas son as cousas importantes da vida, as que fan disfrutar, non si? O que tamén deu un brico súpeto foi o lareco, o ver que eles, aquelas 6 patas de humanos, se dirixían cara a min. No fin de contas, o lareco é a nosa familia, o noso pai. O noso propietario, din os que non saben de vacas. Somos leais con el, co lareco. Somos leais porque nos trata como hai que tratar, que somos da casa. As vacas sempre fomos da casa. Así que eu e máis as miñas compañeiras podemos decir que somos íntimas do lareco porque nos trata dese xeito tan familiar que nos fai sentirnos integradas. Aínda que observemos todos con eses ollos tristes e húmidos da cor da menda dourada, estamos ledas na familia. Naquel intre, o lareco estaba sentado no valado que separaba o camiño da praia, a praia dos ourizos que lle din, porque está cheiña deles que o mar randea co debalo das mareas. Así que, coa caluga erguida e os fociños endereitados, puden ver como o lareco chimpou para adiante e botou a corricar cara a min, porque ademais eles, os humanos, encordiantes, facíanlle versados sinais para que se achegase. Xa dixen que eran 6 patas. Un deles, o dono das 2 primeiras, era o que daba as ordes e ia vestido, moi elegantemente, con traxe azul mariño, garabata e uns zapatiños que brillaban como o sol primeirizo de primavera. Quedou máis lonxe de min como se estivese alerxe as vacas. Os outros 2, propietarios das 4 patas restantes, tiñan un mesmo uniforme e obedecían as ordes do primeiro. Falaban entre eles e seica non se puñan de acordo. Finalmente, por indicacións do individuo das 2 patas que vestía con tanto garbo e calzaba con soberbia, acordaron que eu era a vaca máis axeitada para o que precisaban. Sinalaban para min, falaban, e resultaba un fastío porque non daba rillado na erva como tiña que facer. Sei que eu era elexida. Elexida de que? Vaya repugnancia. Tamén compre aclarar que non lles quedou outra, porque a amarela, en canto os viu chegar, deulle sebo as canelas como se lle proesen os carrachos nas patas, e marchou e marcou distancia. E a garbosa ficaba lonxe demais como para que aquel home fose manchar o seu charón entre a bosta que deixara arredor de sí. O lareco arribou a xiña presto como un raio, malia que lle custa camiñar o home que xa vai indo vello e adoece dunha cadeira. Eu fixen como se enredo non fose comigo, enfitei a matogueira que medraba á beira da muralla e abrín ben as orellas, porque unha cousa é facerse parva e outra cousa ben distinta é desatender o que é preciso atender. E ata aquí leo, e agora paso a ler este fragmento do Espírito Errante. Esta historia é unha farsa. Está chea de mentiras, de imprecisións, de falsidades. Os feitos non foron como os contaron aquí. Nada sucedeu tal e como alguén quixo que se narrasen. O relato está cheo de néboa, néboa que se dilúe entre a tinta en canto emerxen as primeiras rayolas de sol e iluminan a razón. Unha boa parte da narración está manipulada, estirada como chicle e falta a verdade e o rigor histórico.
e non hai nada máis arrepiante para alguén como a min que se falte o rigor histórico. É algo que me ven mortificando ao longo dos meus máis de 500 anos de vida como espírito errante, ao longo dos máis de 500 anos que levo morto. Non soporto a mentira, así que vou destapala. Teño alma de iguana, a ferocidade dun caimán, e cando algo me amola, as miñas entrañas de ouro prémenme como un furacán desbocado. O Lareco, o propietario da vaca pinta, non existe. Non existe con ese nome, quero dicir, non se chamaba así. En realidade, era coñecido polo alcume do Cabeco. Non hai nada máis que facer unha procura en internet, e aparece. Ben sei que os dous alcumes, o ficticio e o real, se asemellan, pero non se pode faltar a verdade, non se pode ocultar a identidade de ninguén baixo nomes ou alcumes falsos. Nin siquiera é lícito falsear as características do lugar do que se fala. Cabeco, ou Lareco, se botamos mando o nome ficcional, posuía unha casa de palla, nin posuía unha casa de palla, nin os demais a tiñan de escamas de peixe. A que responde desformar a realidade cunha descripción deste estilo? Diz que o Lareco, o Cabeco ou Lareco, se botamos man do nome ficcional, estaba escoitando a Pucho Boedo no móvil cando todo sucedeu. Vaya parvada. Non sei se o Cabeco ou o Lareco, se botamos man do nome ficcional, lle gustaba ou non Pucho Boedo. Non sei se escoitaba ou non os Tamara. Eu non podo sabelo todo. O que si sei é que cando sucedeu o que aquí se relata era o mes de outubro de 1983 e daquela aínda non había teléfonos móviles. Concretamente, o 3 de outubro de 1983. Está nas hemerotecas. Aquela altura nin siquiera existía internet, e se existía, ninguén de nós tiña acceso a ela. Xa que logo, aínda non se podía ver un vídeo de Ucraína en WhatsApp, porque WhatsApp apareceu no 2009. En 1983, o Cabeco, ou Lareco, se botamos man do seu nome ficcional, era un home de certa idade, co pelo branco, e tiña un fillo que era disjockey, non panadeiro. Tamén exercía como correspondente de algúns medios locais. O fillo, digo. Estábamos inmersos na Guerra Fría. A borraxeira do relato vai esvaecendo mentras tezo os novos fríos da verdade, contada en noactal, con verbas taíno, aravaca, cocoliche, que preñan hoxe o galego. Non si? Aquel 3 de outubro de 1983, o alcade de Baiona, Benigno Rodríguez Quintas, acompañado de 2 policías municipais, acudiu efectivamente como un lóstergo adodecido aos pés do parador de Baiona, situado no Monte Boi, a deter a pérfida vaca pinta. Dixen o alcalde de Baiona porque non sei que poboación é nin onde queda Cáncara. O que si sei é que ali non sucedeu nada do que se relata no galpón de incertezas en que se converteu esta historia, en que se converteu a historia. O acontecido tivo lugar en Baiona do Miñor. Nada máis e moitas grazas. Bueno, se alguén quere preguntar algo, por suposto. Eu quero beber algo. Máis que preguntar algo. Pois, senón, moitas grazas pola vosa asistencia.